Pois son as 12:40 da mañá, tarde xa realmente, aquí nos Estados Unidos, en Jackson, Tennessee. Son Antón García Fernández e douvo a benvida a un novo episodio en directo, neste caso, do Bar Celeste, o derradeiro programa en directo deste ano 2024, non da tempada aínda, porque non chegamos aínda nin sequera ao Ecuador, aínda que moi perto estamos xa. Pero este é o derradeiro programa nunhas datas xa moi preto da Noiteboa do Nadal e, por tanto, pois imos ter un programa así, un chisquiño máis breve, pero para falar un pouco deste partido que a min me pareceu excelente, do Real Club Celta de Vigo. Xa vexo que hai moita xente no chat, con o Queicito, con Manuel Seijo, con En Absoluto, Beretiño, Miniño, tamén celtista hasta la médula. Estades todos por aí e no centro de Vigo, coa súa pipa, está Antonio García Teijeiro, poeta, celtista, gañador de varios premios literarios, vigués distinguido, xa preparado para falar dun Celta, Antonio, que gañou 2-0 na casa fronte a Real Sociedade. Benvido a esta emisión final do ano 2024 do Bar Celeste. Hola, Antón, pois moi boa tarde a ti e a todos os que nos seguen, porque dá gusto ter sempre xente fiel que segue o noso programa. Estou moi satisfeito de estar aquí e esperemos que apareza alguén máis. Pois sí, pode ser que apareza alguén máis. Non é un día doado, por diferentes razóns. Algúns dos nosos colaboradores están a viaxar. Fernando, por exemplo, Marta, Susi gravaron un programa que se emitiu pouco despois da victoria do Celta, o mesmo sábado. E, bueno, pois veremos. Se hai alguén máis que se une, pois, por suposto, está convidado, porque eu convidei a máis xente, pero Antonio dixo que sí, que estaba preparado para participar hoxe. Bueno, pois imos falar deste partido, Antonio, porque o Celta remata prácticamente, bueno, remata o ano, pero non aínda a primeira volta, pero con 24 puntos na 11ª posición. Pero, sobre todo, Antonio, penso que o partido fronte á Real Sociedade foi un verdadeiro agasallo de Nadal do Celta de Vigo. Pois sí, Antón, a verdade é que o Celta xogou moi ben. Outro día foi, para min, se non o mellor, un dos mellores partidos da era Giraldez, por moitas razóns. Teño, en primeiro lugar, que sacarme o sombreiro. Sinceramente, aquí non o teño, pero sabes que me gusta levalo. Sí, sí. Ante Claudio Giraldez, o partido do domingo pasado, do sábado pasado, o sea, de Antonte. Teño que dicir que cando cheguei a Balaídos e vin a alineación no móvil, boteime as mans a cabeza, non? Porque de repente veía que non estaba Iago Aspas, e vía unha dianteira asombrosamente nova, con xente aínda por callarse, non? Por que cuajase, non? Dentro do equipo. E a verdade é que me entrou así unha sensación de dúbida, non? Pero despois vendo o partido, vendo o planteamento de Claudio e vendo o resultado que deron esos dous xogadores que xogaban titulares xuntos, eu creo que por primeira vez, foi maravilloso. Sinceramente, teño que recoñecer que Claudio ten algo especial para ver cousas nos xogadores e confía moito neles que nós non vemos, non? Sobre todo na casa, non? Volvo a dicir que o Celta na casa é un e fora é outro. E na casa é un gusto con seus momentos mellores ou peores, pero outro día Claudio fixo un planteamento extraordinario. O Celta xogou con moito criterio, con moita velocidade, rompendo espazos, e non era doado porque, aínda que a Real tiña algunha baixa importante, a de Zubimendi é moi importante, pero o propio Imanol Alguacil dixo que eso non eran xustificacións. Eu creo mesmo, non? Creo que dende o primeiro momento o Celta fixose dono do partido, o medio campo funcionou francamente ben, e
teño que dicir que bueno, que foi un gusto velos xogar, pero sobre todo, ademais de todo, de xogar ben e xogar con ideas, o que me gusta é a intensidade que despois non vexo nos partidos de fora. O Celta foi moi intenso. Non se lle podía gañar a Real Sociedade se non había unha intensidade nos enfrontamentos individuais, porque, ademais, teño que dicir que a Real planteou un partido en principio interesante, e dende logo non sei, en televisión tal vez non se vexa tan ben, pero no campo viuse como había unha marcaxe home a home verdadeiramente increíble. E aquí hai que darlle un valor enorme ao traballo dos centrocampistas, o traballo de Javi Rodríguez que sacou o balón de maneira intelixente, sin buscar os pivotes e pasando directamente ao medio do campo, e de Borja Iglesias, non? O xente que non ve o partido en vivo non ve o traballo que está a realizar Borja. Outro día foi impresionante. Impresionante en ataque, impresionante en defensa. Sacou balóns de cabeza mesmo, non? E ademais pelexou co central, soubo darlle pausa ao balón, deu o pase moi interesante que rematou no segundo gol do Celta, e ademais entendeu moi ben por onde iba a dinámica do partido, non? Pausa, loita, desmarques, desgaste, bueno, fantástico, non? Vale, pois todo iso, ademais, cando se fai unha defensa home a home, es decir, individual, que haxa unha persoa así que arrastre defensas, que mova, que desgaste, é fundamental. Iso vi uno perfectamente Claudio, e aí o puxo, e a verdade que foi excelente. Eu creo que en ningún partido dos que ata este momento vin custa máis dar a puntuación. Habería que dar moitos puntos a moita xente. O malo que só son 3 e van quedar fora a xente que fixo un partido excepcional. Eu creo, sinceramente, que a min, personalmente, o que estivo un pouco por baixo do seu nivel habitual foi non sei se pensas en Mingueza, fora diso, pero bueno, por debaixo non quero dicir que xogou o partido. E a verdade é que eu saí moi satisfeito de Balaídos, gocei moito do partido, mágoa dese terceiro gol que por milímetros, se andou o Celta por milímetros de Borja saindo para tocar o balón, porque a xogada que fixo, como encarou Pablo Durán foi preciosa, onde puxo o balón lonxe do alcance dun porteiro da categoría de Remiro, porque é moi bo porteiro, un gran porteiro. E foi unha pena porque ese 3-0 nos daba ainda maior tranquilidade, precioso que este xogador marchase do campo con un hat-trick. Non puido ser, porque por esa... Se non houvese VAR, ese gol era gol fixo, non habería dúbida. Sí, clarísimamente. Entón, bueno, saí moi contento, a verdade, moi contento. Eu reforzo a idea de que Giraldez en casa ten tomado a medidas rivais, que o Celta na casa é un. O malo é o fora, pero bueno, veremos como... Xa que falas de casa, Antonio, di aquí en absoluto, que os parece el himno a capela? Maravilloso, maravilloso. Estás no campo, ves toda a bancada de animación, con todas as bufandas ao aire, collidas, e cantado o himno a capela, foi un momento emocionante. Foi un momento emocionante, en absoluto. Sabes que coincido moito contigo en moitas cousas, ata nisto tamén coincido contigo. O ambiente que se vive en Balaídos hai que estar en Balaídos. A televisión, por moito que faga, nunca poderá amosar o ambiente, esa electricidade, ese ánimo, esa afectividade cos xogadores, co adestrador. É moi difícil, é dicir, hai anos e anos e anos que eu non vexo unha cousa semellante. Entón, bueno, claro, e que ademais, Antonio, eu tive nesta ocasión a oportunidade de escoitalo porque conectaron antes, pero é que non é o mesmo, porque claro, un escoita a través dos altofalantes da televisión e por moi bons que sexan, que os meus tampouco son moi alá, pois estar no campo, vivir iso aí en persoa é unha cousa... Ese momento da Oliveira dos 100 anos
para leválo cravado totalmente dentro do corazón, sinceramente. Antonio, a min gustoume moito pois a defensa, pareceume magnífica, o balón pasou moi ben polo centro do campo, non houbo esa distancia entre liñas que hai noutras ocasións. Tamén ti falabas da intensidade, penso que é importante suliñar ese aspecto, que a intensidade na casa é algo totalmente diferente do que ocorre fora, pero ademais diso, Antonio, que máis? Que máis podemos dicir para explicar que o Celta estea a conseguir tantos puntos e xogar bons partidos na casa e despois fora as Bueno, cousas son tan diferentes? es que de onte foi mellor que calquera. A velocidade. O Celta xogou con moita velocidade. Alfon foi un auténtico puñal pola dereita. É realmente increíble como corre, a velocidade que dá. Logo comparas con Bamba cando xoga pola dereita, que non hai nada que dicir, sinceramente, non? É rápido, houve moita rapidez, houve moito toque positivo, non toques de balón que a veces sí, tes posesión, pero é moi horizontal ou é moito para atrás. Non, o equipo estaba moi mentalizado de que había que sair dende un principio a acorralar a Real Sociedade, non? Entón, a velocidade do outro día debeuse moito grazas a que pola dereita, porque son dos antigos amantes do fútbol que lle gustaba o fútbol polos extremos, non? A velocidade dos extremos é fundamental. Agora non se fala de extremos, se fala de carrileiros, se fala de moitas cousas, pero os extremos para min foron o sea, é fundamental, e iso foi algo, e o dinamismo que hubo na dianteira, non? Porque o traballo sucio facía o Borja, pero Pablo Durán non paraba de moverse dun sitio a outro, estaba moi implicado. Alfon, igual. E logo o centro do campo, que para min foi fantástico, non? Fantástico, porque Moriba cada día estou máis namorado del, sinceramente. Sí, di aí Manuel Seijo, Antonio, hai que falar de Moriba, un jugador diferencial que vai ser difícil que continúe a próxima temporada. Efectivamente, como siga nesta liña, marcha seguro. Pero bueno, terá que ver que eu creo que aí hai un traballo de Claudio Giraldez moi interesante, porque Claudio foi o que apostou por el cando a mirande parte de nos dicíamos, pero que ven agora Ilais Moriba a este equipo que xa pasou por non sei canto. Ben, Ilais, xunto con Beltrán, é unha parella fantástica. Porque aparte ten unha visión do fútbol que non teñen os demais, que non teñen todos. É capaz de dar balóns longos, cambios de sentido, ou de orientación, como se chama agora. Ademais, curta moito o balón. E non é tan lento como eu pensaba, porque as zancadas del valen por dúas doutros dous, non? Unha zancada del vale por dúas doutro xogador. Ten unha visión do fútbol extraordinario e ainda por riba ten tiro a gol. Que en canto se solte un pouco máis e haxa oportunidades, el pode crear moito peligro. Por iso digo que difícil vai ser para min, e é para min hoxe, dar a puntuación a 3 xogadores, porque realmente creo que todos, coa excepción de Mingueza, pero vamos, tampouco moi negativo, non? É capaz de todos merecerían nas puntuacións estar aí nesa votación, non? Moriba é necesario, é moi necesario. A mí me encanta porque, por lo que digo, aparte de todo, traballa, a veces parece que non está, pero está. É moi novo, efectivamente, Beretiño, é moi novo, e ten unha visión do fútbol e uns desplazamentos de balón que a mí me entusiasman, a verdade. Unha das cousas que a min pois máis me alegraron deste partido, ademais do resultado, por suposto, e da imaxe que deu o equipo, que en ningún momento realmente eu pensei, foi un deses partidos nos que un pensa que vai sufrir moito, porque evidentemente a Real Sociedad é un gran equipo, pero non houbo prácticamente ningún momento do partido no que eu sufrise despois deses 2 goles. Claro, co 3-0, como ti dicías, co hat-trick de Durán, pois sería ainda moito mellor, pero mesmo eses últimos 30 minutos co 2-0 non houbo momentos que eu dixese, imos ter problemas, non? En conexión con iso, Antonio, non se botou tampouco prácticamente de menos a Iago Aspas, e sen desmerecer o traballo de Aspas, penso que iso tamén é unha boa nova por Celta, non? Bueno, dúas cousas sobre o que estás dicindo. Primeiro, non se... A ver, en calquera momento podían marcar un gol, porque xa sabes. E sí, entón claro, podía haber... podía vir entón o medo, non? O medo ao empate ao final de 2-2 que no Celta podía pasar tranquilamente, non?
Pero aí houve unha cousa moi interesante para min de Claudio, porque eso tamén é cuestión táctica de adestrador, que foi defender alto. Defendeu alto, e entón al defender alto, lles costaba moito máis aos xogadores da Real poder mover a súa máquina, poder que funcionase esa máquina tan bueno, perigosa cando se pone. E tamén quero resaltar o labor de Starfelt, non? E digo a labor de Starfelt porque lle toca sempre marcar ao xogador máis complicado deles, non? Sí. Sinceramente, sempre sai victorioso. Eu os partidos que lle poñen todos os xogadores, tanto do Barcelona como do Madrid, tal, é dicir, Starfelt estivo a grande altura, pero outro día tamén, porque tiña a Oyarzábal, e a Oyarzábal a verdade que o perseguiu durante, incluso por fora de moi afastado da área, e teño que dicir que o aburriu, e rematou sendo cambiado, non? Pero claro, vendo o partido, hai un xogador que atrás está xogando cunha mestría que é Marcos Alonso. Sí, É totalmente. impresionante o de balóns, e sobre todo, non só o de balón, senón a colocación, a colocación que ten, a calidade, a Os elegancia. riscos que toma tamén, ás veces, ben tomados. Perdón? Os riscos que toma ás veces ben tomados tamén. Sí, pero non son uns riscos, digamos, excesivos, son uns riscos lóxicos, non? Dun xogador que está confiado, non? Que ten confianza en sí mesmo, non? Que o están respetando as lesións, e iso é moi importante, non? E que é magistral, de verdade. Se o ves como se coloca, como fala, eu non teño dúbida que Starfelt mellorou gracias a que Marcos Alonso chegou, xa dicemos moitas veces no Bar Celeste, non? É imperial, sinceramente, Marcos Alonso é imperial. Non esperaba eu tanto del, está deixándome abrallado. Son 3 defensas extraordinarios, diferentes, pero complementarios, con un Javi Rodríguez que está en un momento de forma excepcional. E mesmo cando se cargou cunha tarxeta aí, cun cartón que non era tampouco tan necesario, pero continuou adiante. Sí, bueno, pasan esas cousas, non? A veces notaselles un pouco de inexperiencia en cuestións puntuais, non? Pero realmente Javi está fantástico. A mí me está entusiasmando, non? E digo, para min todo parte de ter un home da seguridade que dá Marcos Alonso. Marcos Alonso, outro día no partido, con xente que tiña al lado e con a mi amiga Alba que estaba ao outro lado, dicía, pero non ves, é que increíble, como colle o balón, como é capaz de sacalo con limpeza, como mira, é impresionante. Entón, bueno, que vou dicir? Para min foi un partido estupendo. Con relación ao de Aspas, mira, eu Aspas quero sempre no mesmo equipo. Sí, non quero dicir que non teña que xogar, pero digo que nun partido que non xoga. Eu boteime as mans á cabeza, non xoga Aspas, como é posible? Claro, pero logo sabíamos que estaba tocado, non? Sí, estaba tocado. Sabes que chegou a un acordo con el de xogar a última media hora, pero en vista de como estaba xogando o equipo, chegou a conclusión Claudio falando con el, evidentemente, decidiu non sacalo. E a mí parece moi ben porque a Aspas hai que coidalo. Aspas necesita descanso. Sí. E entón, penso, sinceramente, que foi moi interesante todo o que Claudio fixo outro día, e teño que decir que lle poñería un 10. Se puxese de 0 a 10, poñería un 10. Porque, ademais, eu un momento que pensaba, hai xente que xa empeza a estar cansa, pero el foi estirando sin correr ningún risco, e logo cambiou cando tiña que cambialo, non? Sí, neste partido penso que fixo os trocos cando tiña que facelos. Sí, totalmente. O medio tamén dicen, ahora sai, no minuto 89, sai Dubicas, como estará pensando, pero é que hai que ver o traballo de Borja, de verdade. Sí. Mira, leva 2 meses e medio sin marcar.
E non importa, mentres marquen outros, porque moitos aproveitan do traballo de Borja Iglesias. E aproveitan no bo sentido, para iso está él. É dicir, extraordinario. Sí, Borja Antonio leva un par de partidos nos que pues non estaba a esa mesma altura, pero neste partido volta ao seu máis grande nivel. Moi grande nivel, moi grande nivel. Casi marca un gol, é dicir, unha situación casi que o porteiro reaccionou moi ben porque non era moi forte. Bueno, a min pareceme fantástico, ¿no? Efectivamente, dije en absoluto que previamente lo ha hablado. Claro que sí. O que pasa que eu non sabía que estaba tocado, ¿no? Porque pues, se pode falar por decir, bueno, se vas a descansar un pouco, tal e cual. Non. El dixo que teña unhas molestias e tal e cual, e que o sacarían na última media hora, pactado con ele, que con Aspas hai que pactar. A Aspas hai que darlle o valor que ten, o peso que ten no equipo, e un adestrador non pode vir de chulo e dicir, ahora te sento porque sai igual. Non, e iso Claudio creo que entende fantásticamente ben. Moi ben neste sentido. Dá gusto ir a Balaídos, a verdade. Non, di aquí tamén Paco P. que hai que poñer en valor, como se di agora, os xoves, porque revalorizan o club e iso non ten prezo. Non sei que pensas, porque realmente neste partido sí que os xogadores canteiráns, como todos os demais, pero en especial xogadores como Pablo Durán, que case que marca un hat-trick, etcétera, pois fixeron partidos tamén excelentes, non? Sí, estou dicindo que sí. Creo que non se lle pode poñer a ninguén, un pero, sinceramente. Eu penso que estes rapaces están a labrarse un futuro fermoso. O que pasa que o fútbol é tan cruel, para os equipos non grandes, porque eu nego-me a chamarlle o Celta equipo pequeno. O Celta non é un equipo pequeno. Por suposto. O Celta é un equipo non grande. Teño que dicir que é importante mantelos. O problema está que en canto xorde un xogador novo xa están en riba todos os boitres buscando, e claro, logo lles din que van para equipos potentes, que di que non, bueno, pero eu creo que temos unha canteira francamente moi boa, a verdade. Bueno, non sei se pensarás que é unha exageración, pero eu penso que o que dicías antes de Marcos Alonso na defensa pode facerse extensible tamén o porteiro, non? Porque semella que Guaita está máis seguro dende a chegada de Marcos Alonso, sae mellor o borde da área, está rápido cando ten que estar rápido, ten os reflexos que ten que ter, sempre hai algún erro típico, porque normalmente os porteiros teñen que ter algún erro, pero en xeral vexo a Guaita pois bastante seguro, non, nestes partidos. Sí. Eu sempre dixen, pero tamén ten mérito Guaita, porque Guaita non é un porteiro que se dedica a estar debaixo dos paus e non falar. El fala moito, dirixe moito tamén, e ten moita confianza neses tres centrais que están aí fenomenalmente ben colocados, non? Guaita é un porteiro normal, non vou dicir que é un porteirazo, pero un porteiro que no Celta non desloce en absoluto, non? Dá unha certa tranquilidade porque é veterán, el sabe moi ben moitas das cousas que pasan ou que poden pasar, dirixe, organiza, fala e sai moi ben. E o que ti decías, eu comentei tamén outro día, non? Que ben se atopa porque é rápido saindo ao borde da área para, digamos que, impedir calquera dúbida ou calquera que poda ter un defensa que se lle cole un dianteiro, non? Sabe moi ben e sabe marcar os tempos tamén moi ben. Entón, bueno, eu creo que ao final, cando... Eu sempre dixen que unha boa defensa fai un bo porteiro e un bo porteiro tenta axudar moito a unha defensa. As defensas, ten que haber unha conexión. A portería é moi importante, pero a conexión defensa-porteiro é fundamental. É fundamental porque dá moita seguridade. Un porteiro pode parar debaixo dos paus moi ben. Por exemplo, eu creo que Iván Villar debaixo dos paus, bueno, pois para. Non podemos dicir que non pare, ni moito menos Iván Villar para. Pero un porteiro é moito máis que parar debaixo dos paus. Un porteiro
e intuición. Un porteiro corrixe, un porteiro ve dende atrás como está funcionando a cousa, está aí preparado para poder actuar e para poder avisar. Non sei, véselle seguro e iso tamén dá tranquilidade á defensa, e a defensa sabe que ten un porteiro que cumpre e, bueno, pues todo figura, todo. Fíjate que nestes últimos partidos Celta xa mantivo 3 porterías a 0 en Vigo, eso sí, en Vigo, e outro día en Sevilla só recibiu un gol. Eu creo que a defensa se está, que ese componente porteiro-defensa está funcionando. E a mí unha das cousas que máis me gustou do partido foi que o que ti falabas da defensa que defendía alto, o equipo presionaba e así gañaba balóns ou recuperaba balóns no centro do campo, mesmo no propio campo rival, que é algo moi importante, pero ademais houbo bastante tempo na segunda metade no que o Celta defendía tendo o balón, que é moi importante iso tamén, porque entón o equipo contrario non ten a posibilidade de atacar. Pero defendía tendo o balón lonxe da portería. Lonxe a portería, efectivamente. Somente cando nalgúnas fases do partido, porque o partido evidentemente ten fases, pois o equipo rival, a Real Sociedade, pois tomou posesión do balón, sí que houbo momentos nos que se achegou a portería, pero non houbo prácticamente paradas que tivese que facer Guaita. O Celta defendeu, penso, moi ben co balón, e penso que é importante tamén ese tipo de traballo que fai que pois o Celta xogue un partido con máis posesión de balón, pero posesión que ten sentido, posesión que está no campo rival, e despois unhas transicións neste partido, Antonio, moi rápidas tamén de cara a portería rival. Porque había moita visión de xogo, o centro do campo funcionou moi ben, e o que dixen antes, Javi Rodríguez sacou moi ben o balón, a veces non se apoiaba no carrileiro, o que facía era un quiebro e mandar o balón cara ao centro do campo. Iso foi moi interesante, porque todo o mundo fixo o seu traballo. E iso estou seguro que desconcertou a defensa, a Real Sociedade, non? Os desconcertou. Era como un furacán, non? Pasou, xa o dixo Imanol, sí. que é un cabaleiro, evidentemente non puxo excusas a nada, recoñeceu que a Real Sociedade, que o Celta arrasou, que o Celta pasou por riba, e punto, recoñeceu, non é punto. É difícil que os técnicos recoñezan algo que va en contra dos seus propios intereses, non? Entón, esa velocidade, esa clarividencia a la hora de soltar o balón, esa de non mover o balón en horizontal ou para atrás, que crea moitos problemas e non conduce a case nada, outro día non se viu. E porque hubo moita clarividencia a hora de soltar o balón e moita velocidade. E aí Alfon xoga un papel importantísimo, porque fixo verdadeiras carreiras que eran uns contraataques, a veces nin contraataques, eran pases ao oco, e aí estaba él correndo, e esa velocidade é o que se lle bota de menos a veces o Celta, cousa que Bamba non poderá facer nunca, porque é lento, non se vai de ninguén, etcétera, non? Como xa levamos dito aquí. Entón, creo que claridade nos pases e velocidade foron dúas razóns, aparte da intensidade que falei antes, polas que o Celta arrollou a Real Sociedade. É dicir, non hubo un equipo, máis que un equipo no torreo de xogo. Sí, e ademais aproveitaron esas ocasións, pero tamén se crearon bastantes ocasións, porque sí, claro. Porque ademais do gol anulado, houbo unhas cantas que puideron mesmo facer que a Real Sociedade voltase a Donostia con máis goles en contra no peto. Completamente. A parada que fixo Remiro a tiro de Alfon. Paradón. Foi un paradón increíble, e logo fixo outra xunto ao poste en que iba un pouco lenta de Borja. Borja Iglesias, que le deu como puido, e tamén iba adentro. É dicir, o Celta creo oportunidades, non? Que é o que non facía outras veces. A mí non me vale iso de, bueno, o importante é ter unha e metela. Bueno, claro, se gañas un 0, sí, pero se perdes 3-1, unha oportunidade non vale para nada, non? Entón, eu entendo que sí, así, é dicir, o equipo estaba moi enchufado, o público tamén, e viviuse unha sensación no campo de simbiose auténtica entre os xogadores
e o público, non? Entón, bueno, son deses partidos que un sae moi contento, non? Que puido, Sí. ademais, eu creo que o resultado xusto sería un 3-0 para ser xustos, non? Pero, bueno, hai que seguir nesta liña. Eu en casa confío moito en Claudio Giraldez. Agora ten que dar coa tecla fora de casa. Sí, iso que di, Bereciño, precisamente, faltan 20 partidos, en gañar 5 estás prácticamente salvado, hai que espabilar fora e aspiramos a moito, é o que Efectivamente, efectivamente. O que non podemos estar palmando partidos fora de casa como estamos perdendo, non? Non digo gañalos, porque a xente confía, es que non vas a gañar en casa. No, claro, claro. Todos sabemos que non se pode gañar na casa e fora. Si non, estaríamos aí en Champions. Pero quero dicir, dando unha imaxe de poder, non? De que se pode. Porque a min, cando se fala da posesión, a min mátame un pouco tanta estadística, sí, non? sí. Tanta estatística que hai no Non, fútbol. porque hai moita estadística que non ten realmente Valor, incidencia no resultado final dos incidencia, claro, partidos. claro. A mí de que vale que esteas de tal, pero non sabes pasar dos 3 cuartos, non? E que cando fas algo, morre todo no borde da área do equipo contrario. Entón, sinceramente, creo que a min gustame a posesión como a do outro día, non? Unha posesión que crea problemas ao equipo contrario, que os descontrola totalmente e os desordena. Para min iso é o máis importante. Eu estou de acordo que eu estou convencido que este ano non imos pasar apuros, pero hai que seguir así, non? Hai que seguir así, hai que seguir nestas liñas, non? Esta liña que todo pasa polas ganas, non? E creo que unha cosa que boa que teñen estos rapaces que salen da baixo, do Celta Fortuna e da cantera, e que lle dan unha especie de nervio especial á dianteira. Deixan todo no campo, non? Creo que iso é moi importante, porque de xogadores que acollen, que dan unha volta, miran a ver que fan e perden o balón, hai que dar esa para min é xusto. E o que di Paco é o que digo eu, non? Por que non se xoga con esa intensidade, por lo menos esa intensidade, esa velocidade cando xogas fora, non? Dicir, que non vas estar dependendo sempre do estadio e da afección, non? Iso é o que digo que para min é o que lle falta a este equipo, non? Achegar un pouco. E non é doado, porque o próximo día imos a Vallecas, un campo que non se nos Sí, dá sí. especialmente ben, campo pequeno, que non che vai permitir. E como non haxa moita intensidade, imos palmar o partido. Eso teño clarísimo. Di en absoluto que perdimos partidos que xogamos moi ben, eso é innegable, supoño que se refire a partidos contra o Atlético de Madrid, contra o Real Madrid, Sí, na casa, porque fora da casa non é tan así. sí, perdemos partidos contra equipos que, eso sí, con unha xogada, porque teñen xogadores que resolven, non? E marcan a diferencia. Hai un xogador de Madrid que vale por todo o Celta, non? En diñeiro. Perdemos partidos. Eu creo que os mellores partidos do Celta fixos cos grandes. Sobre todo con Madrid o Atlético. Que pasa? Que o Madrid che gañou Claro. porque teñen xogadores que resolven. E o Atlético de Madrid non che digo nada, porque o Atlético de Madrid ainda por riba non propuxo nada en Vigo. No, no. Foi superado polo Foi Celta, ese centro pero... e o remate xa está. Exactamente. Pois, Antonio, o vindeiro partido dis que é contra o Rayo Vallecano, é certo, en Liga, pero antes está ese partido fronte o Santander, non? Na Copa. Bueno, nesta ocasión, pois falaremos, se queres brevemente, do que agardas nese partido, pero antes imos coas puntuacións. Di por aquí Beretiño, se Giraldez colle isto con Brais e Veiga, Champions League. Claro. Pero soñar é barato, non? Soñar é barato, porque eu xa temo que calquera día nos leven a Javi Rodríguez, como se así nos van a levar non sei que, e ao final, a Hugo Álvarez, o outro, sinceramente, creo que é así, pero o fútbol é tan negocio, o crematístico xoga un papel tan importante que os equipos que non somos grandes pois nos levan a xogadores. Mesmo a Real Sociedade tamén lle levan xogadores, quero decir. O que pasa é que o Celta ás veces é que dá a impresión que quere vender, sinceramente. Considero que o Celta ten que facer un esforzo en manter xogadores e non estar obsesionados con vender, porque senón nunca chegaremos a ser un equipo fiable, sólido, que se manteña na metade para ir mirar cara arriba. E iso
para min é moi importante, non? Sempre hai, Antonio, algunha razón. Non digo que non sexan lexítimas, pero sempre hai algunha razón polas que hai que vender, hai que sacar uns millóns. Agora 36, outro día serán 50, quen sabe, non? Eso sí que para os seareiros pois é moi duro ter que ver que o Celta está a formar un equipo que non está mal e que pois de repente de Claro, súpeto hai que vender. claro, Antón, porque se me estamos en un proxecto, estamos iniciando un proxecto, pero nunca rematamos de iniciar o proxecto se nos leva a xogadores claves, non? A mí que me leven a Mingueza, pois bueno, mira, pois pode ser, porque a fin de contas tal, pero bueno, pero que non podemos é poñer no mercado xa a xente que está empezando a funcionar, non? Exactamente, en absoluto, un tío por aí, non se pode vender máis, pero así de todo hai que saber moi ben a quen vendemos e que podemos traer. O que non pode ser é que vendamos e traíamos a Bamba, non? Pois non pode ser, que non pode ser. E ademais pagando un pastón. E había outros xogadores que se podían traer para sustituir a alguén que marche, non aparecen, non? Entonces, bueno, é dicir, a verdade é que o Celta ten esa cualidade negativa, se se pode dicir cualidade, porque eu creo, sinceramente, que os directivos teñen a mentalidade de equipo pequeno. Teñen a mentalidade de equipo pequeno. E iso é malo. Iso é malo porque sabes que tens que vender e cando vendes debilitas o equipo. Sí, Debilitas o equipo porque sempre vendes o mellor. Non és capaz de colocar a Bamba, ni a Allende, ni a outro. Sempre pois, se van a fixar en Mingueza, en Hugo Álvarez xoga un pouco máis, en xogadores como, bueno, por suposto, non se fará esforzo ningún para manter a Ilais. En fin, decir, non sei, o Celta ten que empezar de cando vez dar un puñetazo na mesa e dicir, bueno, señores, ata aquí sí. Ata aquí sí. Vender un xogador, como moi ben dicía en absoluto, estou de acordo. E non como Brais, tamén estou de acordo, Paco, contigo. Por qué? Hombre, porque ainda por riba é de risa. Ou ninguén se acorda, pero eu sí de Javi Galán, non? Sempre dixe que Javi Galán era un gran xogador. Mira, ahora é titular no Atlético de Madrid. E non se sabe por canto se vendeu, porque entraron polo medio outros xogadores, Manu Sánchez, non sei que. Al final é un cacao, sinceramente, non? Entón, efectivamente, digo, o Celta ten, os directivos do Celta teñen mentalidade pequena, non? Dicir, non se atreven, non? Dicir, e iso a mí me molesta moito, porque non é certo, porque outros equipos venden menos, e fichan ben, e van tirando, e non teñen a categoría do Celta. Non esquezamos que somos o 10º equipo na historia da Liga en primeira división, que non é tontería con todos os equipos que pasaron por aí, En fin, sí. eu non critico que se fixese a Bamba. O que critico é que o soldo foi altísimo. E que tamén digo que as cousas poden sair mal. Pero aí é onde eu creo que o Celta debía ser un pouco máis, non sei, máis realista, non? Non se pode soltar de repente 4 millóns ao ano que din que cobra, eu non sei, porque estos dos números dos futbolistas tampouco sei moi ben, pero sempre paga por riba do mercado e logo por baixo vende. Entón, claro, iso non pode ser. Pode algo salir mal e non pasa nada, porque todos os equipos teñen problemas, fútbol non son 2 máis 2 igual a 4. Pero, home, levamos tantos anos con fiascos e levamos tantos anos desprendéndonos dos mellores xogadores, porque Javi Galán era un gran xogador para o Celta, sen ánimo de comparar, é un moi bo xogador para o Celta, e non sabemos canto costou. O de Brais foi un regalo que se lle fixo a Real Sociedade, ainda por riba nos quedamos con Lobete. Pois de ti, que negocio, non? Entón, bueno, a ver se desta somos quen de manter a base, o esqueleto do equipo, non? É o que quero dicir. A ver se realmente somos capaces de manter a base e podemos medrar, non ter un equipo que está en constante proxecto. Eso non pode ser.
é verdade. O que Manuel Seijo é certo, que si rindiera bien nadie se acordaría de lo que cobra, pero bueno, tamén é certo que Sí, pero que olladores hai para saber que este pero xogador... pero sobre todo que cando un Porque equipo, se como fose se tan dicía bo o antes, Lille non o soltaban. contrata por riba do mercado e despois vende por debaixo do mercado, Claro, claro, economicamente tampouco ten moito sentido. claro, claro, iso é certo. É así. E é certo que di Manuel Seijo, pero que olledores hai? Decir, ti crees que se fose un gran xogador que o iba a deixar o Lille marchar así libre? E non habería outros equipos que pagasen por él, etcétera, etcétera. O fútbol é tan ruín e hai Mm. tantos intereses polo medio que a verdade é que os entresixos non os coñecemos os afeccionados de a pé. E entón, bueno, falamos, damos a nosa opinión, sentímonos moitas veces frustrados, moitas veces ilusionados, pero ao final o que pasa dentro só saben eles. Sí, iso está moi claro, iso dicímolo moitas veces tamén. Imos coas valoracións, Antonio, porque vai ser difícil realmente, porque ti dicías antes que prácticamente todos os xogadores merecen puntos, é certo, e hai que decidir. No programa que emitiron Marta, Susi e Fernando xa deron as súas puntuacións e nestes intres, coas Pero puntuacións podías deles, contarnos a nós para sabelo, non? Ou non? sí, digo que van por diante nesta orde Durán, Alfon e Borja. Eses son os tres máis votados por Susi, por Fernando e por Marta. Non houbo votacións dos ouvintes, pero agora, por suposto, convidamos a todos os ouvintes a que deixen na parte de abaixo do vídeo deste directo pois as súas valoracións. 5 puntos, 3 puntos e E 1 o que punto. di José Ramón, ou será José Ramón ou Juan Ramón, non o sei, dicir, xogadores de canteira, os que valen, e fichar cousas diferenciais. Porque para medianías, sinceramente, van a facer mellor a xente que vai ainda abaixo, aínda que só sexa polo interese, pola garra, polas ganas de facer as cousas ben, e sinda por riba teñen posibilidades tanto técnicas como físicas, para iso está o adestrador que sabe e os coñece moi ben, é moito mellor. Dicir, creo que iso é o que ten que ser. Xogadores como Marcos Alonso, pues un xogador diferencial que ven a solventar un problema en defensa que tiñamos bastante gordo, sobre todo despois da lesión de Aidú, non? Claro, Marcos Alonso é deses que veñen en moitos anos, porque Bueno, son xogadores dunha calidade sí, impresionante. Antonio, pero Ilais, por exemplo, pues foi outra boa adquisición. semella que sí, semella Sí, que é sí, unha boa adquisición. Evidentemente, porque ademais vai a os máis, porque ademais vai os a máis. xogadores funcionan ou non funcionan, hai moitas variables polas que pasa iso, pero como ti dis, para iso están as persoas que coñecen o mercado, que son olladores ou olladores, non sei como se di realmente, pero Bueno, que penso que son goleadores serían. que Sí, sí, claro, total. hai tantos intereses por aí detrás de todos os xeitos Claro, que que hai é moitas moi cousas difícil saber que exactamente o que descoñecemos. corre por aí detrás, claro. Hai moito que descoñecemos e que non podemos opinar sempre tendendo ter a opinión non sei, 100% que temos toda a razón, non? Pero iso é absoluto, iso que levo dicindo eu. Iso que levo dicindo eu. Somos os décimos equipo. Creo que somos os décimos, pero é igual. Non pode ter esta mentalidade tan pequena. Non se trata de tirar a casa pola ventá. Xa sabemos o que pasou con Horacio Gómez e despois pasou o que pasou. A pouco máis, o equipo descende, non? Descende e, sobre todo, quedou moi tocado, non? Económicamente, non? Entón, bueno, podemos conseguir que o esqueleto do Celta dure un tempo para decir proxecto case ou prácticamente consolidado. Iso é importante, iso que fan os equipos como Celta, que teñen que ter eso. Os grandes xa sabemos que andan buscando a esas grandes figuras mediáticas que cobran 100 millóns e semellantes barbaridades, que eu estou en contra, como ben sabes, que é o que me dá noxo do fútbol moderno, non? Pero Celta, pensa que no club hai unha estrutura que non houve nunca, Quer dizer, o Celta da miña época, cando era novo, non tiña todo o que ten, analistas, preparador de porteiros específico, olladores que andan por un sitio, por outro, técnicos de non sei que, el área técnica. Teñen 25.000 persoas. Hai que exixirlles, non? Un pouco. Tamén que
acerten, non? Que acerten dentro das posibilidades que ten. Como dixen, o fútbol non é matemáticas, non? Pero, home, nese sentido, hai que ter moi en conta que hai moito profesional no club e que hai que ou deixalos ou escoitalos, se non os descoitan os directivos, ou se non paga a pena. Porque para que, se ao final van a tal e desatar que non sabe de fútbol. Pois, Antonio, imos coas valoracións dos xogadores. Comeza a ti e despois, pois, xa sei que é difícil. Hoxe é dificilísimo. Hoxe vai quedar algunha xente, Antón. Hoxe vai quedar moita xente, eu, por exemplo, mira, eu daríalle nota alta a Starfel, daríalle nota alta a Javi Rodríguez, daríalle nota alta a Ilais Moriba, a Fran Beltrán, daríalle nota alta a Borja Iglesias. E que fago? Realmente? Como va? Bueno, pois mira, vou dicir o porqué. 5 puntos para Pablo Durán. 2 goles e un terceiro maravilloso. Eso ocorre moi pouco no fútbol e ninguén lle regala nada. O primeiro gol é por decidirse a tirar, a lanzar, a xutar, porque hai veces que se marea tanto o balón, pero non hai que tirar, porque sempre pasa algo, ou pode pasar algo. 5 puntos a Pablo Durán nesta ocasión. Voulle dar 3 a Marcos Alonso porque, de verdade, fixo un partido excepcional. E un punto a Alfon. É que non podo, eu daría 5 a Alfon, 5 a Pablo Durán, 5 a Ilais, daría moitos, pero claro, non pode ser. Entón valoro os 3 de Alonso. Home de Marcos Alonso, é que hai que velo no campo, con que mestría saca o balón, con que limpeza, con que claridade, non se hincha de tarxetas, é un tipo que sabe moi ben. E un punto a Alfon que lle daría 5 ou 4, se houvese, porque van a súa velocidade, o seu desparpajo e se decidir tirar a gol cando non se... E Borja Iglesias, me dá pena non poder darlle nada a Borja Iglesias, pero claro, quen saco? Borja Iglesias, é difícil. Non sei quen dicía por aí que non estaba de acordo co estado de forma de Borja, non sei en que dicía. Ti dicías antes que leva 2 partidos que non estaban moi fino, é certo, pero outro día estivo fantástico. Eu non podo puntualo porque, claro, son 3. Sí, claro. A culpa é túa por poñer 3 nada máis. Pero se a idea foi túa originalmente. Bueno, pero... As puntuacións. Pero para mí son eses os 3, pero bueno, con moito dor, con moita dor. Eu teño algo máis ou menos semellante, un punto para Alfon, 3 puntos para Borja, así que está Borja aí representado. E os 5 puntos para Durán, porque non pode ser de outro xeito, un xogador que case que marca un hat-trick, con moitísimas ganas, xogando un partidazo, probablemente os mellores partidos da súa carreira, dos que leva ata o de agora. E, bueno, pois un xogador que presenta cousas moi interesantes para o futuro. Pois, ademais, teño que dicir que casi coincidimos, Antón, porque eu estiven moi a punto de darlle ese punto a Borja, ¿no? Pero ao final dicen, creo que Alfon o merece, porque é un rapaz novo que sae, que fixo cousas, que imprimiu moita velocidade nese partido que foi tan importante, pero non lucirían tanto ningún dos que dicimos, digo, dianteiros, sen o traballo de Borja Iglesias. Quero deixalo moi claro, moi claro. Eu son borjista, recoñezo que teño por el unha debilidade especial, pero cando non xoga, non xoga, como os partidos anteriores, pois non estaba, non o vin. En este xogou ben, pero non entra dentro dos puntos porque non poden estar todos. Efectivamente, en este caso sí que entraría, pero claro, espero que, non sei se foi José Antonio quen dijo que daría 2 puntos. Ramón López di que... Sí, bueno, pues dalle algo a Borja porque de verdade que o merece. Bueno, 2 partidos, Antonio, os 2 partidos para comezar o ano 2025, por suposto, deixade as vosas valoracións na parte de abaixo do vídeo, e como estamos xa entrando nun momento no que o partido de Copa
comeza a ter interese, comeza a ser un partido máis complicado, pois Fernando, Susi e Marta deron o seu resultado pro partido de Copa e tamén pro Rayo Vallecano. Entón, na porra podemos entrar neses dous partidos, o de Copa, dende logo, non a ser nada sinxelo. Mira, eu dicía que o Racing de Santander estaba indo a menos e ademais dicía, porque sigo moito a segunda división, e dicía que en casa está tendo serios problemas. Bueno, pois se demostrou, está perdeu tres partidos increíbles na casa e a verdade é que é un equipo que o Celta debería pasar se quere aspirar a algo na Copa. Pero por outra parte, dame medo o Celta fora da casa. E por outra parte tamén teño que dicir que non é o mismo para o Santander xogar un partido máis na casa, na Liga, que enfrontarse a posibilidade de pasar unha eliminatoria de Copa. Vai ser moi difícil ese partido, a verdade, pero eu creo que o Celta, se de verdade quere ilusionarnos na Copa, ten que pasar por riba do Santander, e non queda outra. Por conseguinte, eu confío que o Celta gañe en Santander. Hai que dar tamén hai que dar resultado, porque se entramos nunha parte da Copa pois, o partido xa empeza a ser difícil e importante. Sí, pois eu diría que o Celta vai gañar 1-2. 1-2. Moi ben, e os goles do Celta? Ui, eso sí que é difícil. Iso xa é máis difícil. Eso había que preguntarlle a Claudio quen vai poñer, porque claro, ese é outro problema. Claro. Como non acerta ninguén as alineacións de Claudio. É moi difícil. Vale, pois eu, por decir algo, diría que se xoga Aspas, outro gol, Alfon. Moi ben, Alfon e Aspas, eu digo 1-3 para o Celta, con goles de Dubicas, e ademais... Bueno, claro, é verdade que xogará Dubicas, claro. Van ser 2 de Dubicas e un de Durán, que vai volver xogar. Aí está, 2 de Dubicas e un de Durán, e o Celta pois pasaría, se gaña ese partido en Santander, xa a parte interesante da Copa para estar perto desas últimas eliminatorias que, bueno, xa se sabe, iso da nosa débeda que se di tanto, pois todos os anos falamos da Copa e, bueno, pois a ver se algún día cae que o Celta chega lonxe. Non creo nas débedas. Non creo nas débedas. Hai que gañar os partidos e que gañe o que merece. Punto. No, iso niso estás de acordo con unha das poucas cousas nas que estás de acordo con Fernando, é niso da nosa débeda. Sí, está claro. Despois, bueno, o comezo do 2025 non é nada sinxelo pro Celta. Primeiro ese partido de Copa e despois ti xa dicías que como non se xogue con seriedade, con intensidade, con rapidez, con velocidade en Vallecas, non a sacar moito Celta. Collemos un Rayo Vallecano moi difícil, moi difícil, que está nunha dinámica moi boa. Creo que leva os 3 últimos partidos, se non 4, sin perder. Non foi capaz o Madrid de gañarles. No. Está empatando partidos importantes. E ademais, polo que Lin xogou moi ben contra o Madrid. No, está xogando moi ben. Entón, bueno, vai ser un partido dificilísimo nun campo estreito, que vai provocar que o Celta non teña espazos. Hai que poñer a mesma intensidade que lle poñen eles, porque de verdade que deixan a pel no campo. É un equipo, a verdade, que eu admiro moito nese sentido, porque sendo dun barrio, aínda que sexa algo populoso de Madrid, é un equipo que mantén a cara e que é un equipo que sempre dá a cara e que sempre deixa as cousas difíciles aos demais, non? Un campo pequeno, estreito, non é o campo que o Celta precisa para reivindicarse fora de casa. E como xa sabes que eu estou moi enfadado co Celta fora da casa, pola imaxe que dá, non tanto polos resultados, que logo teñen relación, sí. Pois, sinceramente, vexo ese partido moi negro. 1-0 para o Rayo Vallecano. Entón eu penso que o Celta non marca e que perde co Rayo. Eu vou dicir o meu clásico 1-1, porque penso que neste caso sí pode ocorrer. Beretiño pensa o mesmo, di 1-1 no partido do Rayo. E no meu caso vou dicir que o gol vai ser de Borja no partido fronte ao Rayo, porque eu supoño que Borja xogará ese partido. Penso que un bo partido para Borja Iglesias, para loitar contra os defensas rayistas. Eu quero dicir unha cousa, Antón, con relación a Borja e Dubicas. Dubicas é un xogador que ten clase, é rápido, pero necesita campos abertos. O traballo que fai Dubicas non o fai Borja nunca. E recoñezo,
outra vez, e comenzo. E teño que dicir que o traballo que fai Dubicas xa non o pode facer Borja. Son completamente diferentes e xogan un papel diferente no cal. Depende o que Giralde pretenda, Borja é normal que xogue, e depende eso, ou que sexa Dubicas. Agora ben, a min dá a impresión que algo pasa con Dubicas. Teño esa dentro, pero bueno, é unha mera sensación, non sei que pasa con el. Tal vez estea decepcionado, el pensaba que marchando Larsen iba a ser o titular, chegou Borja, un xogador con moita experiencia e con moitos partidos en riba, empezou marcando. Por que eu digo ás veces? Borja leva 2 meses en Vigo sin marcar, de acordo, pero tivo ocasións, ou seja, fallou claramente Borja oportunidades que dices, a iso había que metelo, como lle pasaba a Larsen, que fallou moito, non, metía, pero tamén é que é moi pouco, eu non recordo, a verdade, non recordo. Entón, a min gústame os dous, son complementarios totalmente, pero claro, non sei, claro, é dicir, o que sabe realmente, porque un pode decir, e por que non xogou Dubicas outro día? Xogou Dubicas outro día, pois apostou por Olfon e por Pablo Durán. E saíulle ben. E saíulle ben, efectivamente. Pero porque el ten un coñecemento moi... Tamén polo xogo. Claro, polo que ofreceron no campo, polo que se viu, claro, foi espectacular, a verdade. Pois, Antonio, por suposto, todos os celtistas que estean a escoitar este programa e a ver este programa que deixen as valoracións do partido fronte á Real Sociedade, pero despois tamén a porra para o partido de Copa fronte ao Racing de Santander e despois o partido que remata a primeira parte da tempada, a primeira volta desta tempada en Vallecas fronte ao Rayo Vallecano. E para rematar, Antonio, temos dúas cousas. Primeiro, tes por aí unha teijeireta, a derradeira teijeireta do ano 2024, pois, e despois unha pequena sorpresa máis para rematar. O primeiro é deste libro, a teijereta deste libro de Eduardo Galeano, que xa falei del, pero doutro libro a semana pasada, e agora é este que se chama Cerrado por Fútbol, porque se chama así Cerrado por Fútbol porque él dicía, Galeano, que cando había mundial, era uruguayo, que había mundial, él cerraba todo. Se encerraba a ver os partidos, veía todos os partidos, e non contestaba a ninguén, nin escribía, nin facía nada, simplemente cerrado por fútbol. O tempo que duraban os partidos do mundial, Eduardo Galeano non quería saber nada de ninguén. Claro, como cerrado por vacacións, cerrado por defunción, pues cerrado por defunción, cerrado por fútbol. Bueno, pues dentro deste hai un tema que a mí me preocupa moitísimo, que é a explotación infantil. É dicir, as grandes marcas de roupa, e aquí están tamén as grandes marcas de roupa deportiva e moito ademais, utilizaron a mano barata de obra en países con necesidades económicas e chegaron a unha explotación infantil en determinado momento que a min me doe moito. Eu, que sempre defendín a infancia, que pasei toda a miña vida dando clase, que escribo para adultos, pero tamén para nenos, teño que dicir que son moi sensible á explotación infantil. Entón, curiosamente, lendo este libro, atopei, e digo a explotación infantil, cando os nenos teñen que ser felices. Porque se non son felices os nenos, que sociedade lle estamos dando? Felices non significa darlles todo o que realmente non, se trata de educalos con agarimo, pero tamén con firmeza. E a min doe moitísimo a explotación dos nenos. Se explota de moitas maneiras, indirectamente e tamén directamente. Entón, vou ler este, é moi curto, este mano de obra, se chama, o texto se chama Mano de obra, e di así: Mohamed Ashraf no va a la escuela. Desde que sale el sol hasta que asoma la luna, él corta, recorta, perfora, arma y cose pelotas de fútbol que salen rodando de la aldea pakistaní de Umarkot hacia los estadios del mundo. Mohamed tiene 11 años. Hace esto desde los 5. Si supiera leer
y leer en inglés, podría entender la inscripción que él pega en cada una de sus obras. Esta pelota no ha sido fabricada por niños. O sea, una auténtica mentira para que grandes marcas como Adidas, como Puma, como Nike, é o que me saía, decir, fixeron moito disto. Quero pensar que frearon, quero pensalo, pero non estou moi seguro. Creo que este texto é enormemente clarificador. Se supiera leer, que non sabe, e leer en inglés, moito menos, porque desde os 5 está facendo ese traballo, podría entender la inscripción que él pega en cada una de sus obras, en cada uno de sus balóns. Esta pelota no ha sido fabricada por niños. Explotación y mentira. Y con eso hay que acabar. Y es el capitalismo, claramente, que promueve, como muy bien Abraham, todo tipo de maldades. Bueno, Galeano, un dos grandes escritores en lingua española máis perceptivos e, ademais, pois que ve o fútbol doutro xeito e que fai literatura do fútbol, porque co fútbol, co deporte, tamén se pode facer literatura. Bueno, que a un lle guste o fútbol ou que a un lle guste a literatura ou a música non é mutuamente exclusivo, e por iso, Antonio, pedinche que para rematar este ano 2024 recomendases un libro que esteas a ler ou que che pareza moi interesante e un disco para poñer banda de son a estes últimos días do, pues mira, do ano. O libro é un libro da Premio Nobel de Literatura surcoreana Han Kang. Unha muller comprometida absoluto coa humanidade, crítica co capitalismo, crítica coa ditaduras, coas ditaduras, veñan de onde veñan. E resulta que gañou o Premio Nobel este ano sorprendentemente. Os Premios Nobel teñen moitísimas cousas que criticar, evidentemente. Pero teño que recoñecer que se hai un valor que teñen os Premios Nobel é descubrir escritores ou escritoras magníficos. Para min, que leo moito e que teño unha biblioteca enorme, teño que dicir que o descubrimento de determinados autores como Annie Ernaux, la francesa, como John Foss, nórdico, o este ano como Han Kung, la verdade é que merecen a pena que existan os Premios Nobel. Vou recomendar un libro desta Premio Nobel e, ademais, que ten traducción en galego. Lino en galego, tamén o hai en castelán en Random House, pero realmente a Vegetariana en galego e, ademais, por unha editorial galega que loita moito por verquer o galego obras interesantes, universais. Fixaderos que antes do Premio Nobel xa apostaran por ela, iso é un mérito enorme do editor. A Vegetariana é un libro magnífico, cunha prosa sorprendente, ten partes, está, digamos, escrito en distintos puntos de vista, cunha historia dura pero fermosa pola maneira que ten de escribir, e, ademais, cunha prosa limpa, moi coidada, que dá gusto. Eu estou, neste momento, lendo xa o terceiro libro dela. Lín este libro, A Vegetariana, que de verdade recomendo absolutamente. Lín o segundo que lín foi La clase de griego, e agora estou lendo Actos humanos, que é durísimo, pero necesario, non? Que vai ser un cuarto, pois, Perdón? Vai ser un cuarto, polo que sei. Non, teño cuarto tamén. Teño cuarto xa na casa agardando que remate o terceiro. Vale, pois eu recomendaría para xente que lle gusta a literatura e que lle guste ler de verdade este libro de Han Kang, A Vegetariana, editado pola editorial Rinoceronte, galega 100%. De Cangas do Morrazo, ademais, moi preto de Cangas do Morrazo, efectivamente. É un gusto ter editoriais así pequenas que aposten por cousas que outras non apostan. Un saúdo dende aquí para Moisés Barcia, que dirixe esa editorial e traduce moitos dos libros el mesmo.
E tamén, pois, temos un disco, non, Antonio, que che Bueno, pedía que falases dun disco tamén porque tamén o Nadal é tempo que nos oferece, tamén tempo de lecer, para ler, para facer moitas cousas, entre elas escoitar música. podía recomendar discos de Bob Dylan, podía recomendar discos de Leonard Cohen, podía recomendar discos de jazz, Coltrane, Miles Davis, podía recomendar discos de música clásica, estou ahora escoitando a Smetana, a Bedřich Smetana, un gran Compositor. compositor checo, de Bohemia, concretamente, de la Bohemia del Imperio Austrohúngaro, pero vou ir máis preto. Vou ir a un cantante noso, un músico excepcional, unha magnífica persoa, que compón unhas letras excelentes e que realmente causou sensación por este disco. Falo de Iván Ferreiro e Trinchera Pop. Este disco é magnífico, con unhas letras moi suxestivas, cunha calidade literaria, incluso nas letras moi interesantes, unha música variada e reivindicativa en moitos momentos, que ademais gañou o premio da música deste ano, 2024, que acaba de sacar un dobre LP con 2 concertos, dado un no Wisi Center de Madrid e outro na Sala Ramataz tamén de Madrid, e que realmente paga a pena escoitalo para aqueles que non o escoitaron nunca. Creo que é un disco magnífico, moi noso, moi de aquí, para min é a recomendación fundamental desta noite, por facelo máis preto, por non buscar os discos cantados en inglés, etc. Este canta en español, faino de maravilla, a música excepcional, por algo gañou o premio da música. Non é doado gañar o premio da música con todo o que se publica ou se edita. Así que vaya esta recomendación para todos os meus amigos, que xa sodes amigos do Bar Celeste. Bueno, con iso, Antonio, rematamos este programa que é o derradeiro ano 2024, pero no 2025 voltaremos, por suposto, despois dese partido de Copa e despois dese 19º partido de Liga que xa remata a primeira volta, cuns bons números do Celta e unhas moi boas sensacións para rematar este 2024. Vou poñer por aí pois algo que me enviou Jorge Bueno, que está por Asturias nestes intres. Un saúdo para Jorge cando vexa isto, que é pois isto do Celta, que é un cartel que di Bo Nadal, familia celtista, e Bo Nadal, por suposto, boas festas, bo ano 2025, bo ano celeste, sobre todo un ano no que o Celta chegue o máis arriba posible na clasificación de primeira división e o máis lonxe posible na Copa. Moitas grazas, Antonio, por estar aí nun día como hoxe, cando xa estamos preto desas festas, xa as datas son máis complicadas para pasar polos micrófonos. Vigo que está imposible. Bueno, iso xa é outra cousa. Non sabía se chegarías a casa a tempo para poder participar tal como están as cousas. Deixo o coche antes posible, collo o menos tamén posible e, bueno, aquí estaba encantado. Encantado de estar aquí contigo, Antón, xa que non podo estar contigo neste Nadal, que para min, bueno, pois ten esa vantaxe de estar coa xente que quero, con todos os que quero, quer decir, e agradecer de verdade e desexarlles a todos os que nos seguen semana a semana unhas boas festas e que o ano 2025 a poder ser, ainda que eu dubido veña cargado de xustiza, maior xustiza, de paz, cousa casi difícil porque a maldade dos homes é brutal, e desexarlles eso, que sexan felices e que eu estou moi contento de estar en contacto con eles a través deste programa que creo que é diferente aos demais e creo que o que intenta é construir, dicir o que non nos gusta, pero sempre con respecto e agarim. Moi boas festas para todos. Feliz Aninovo, queridos amigos do Bar Celeste.
Feliz ano novo, boas festas, Antonio, para ti tamén, e para que as cousas comecen ben no 2025, bueno, ademais de tomar as uvas e todas esas cousas, hai que pegar ese berro celeste para rematar este derradeiro programa de 2024, pero voltamos nuns días no 2025 con máis Celta e con máis Bar Celeste. Preparado, Antonio? Esperado. Coma sempre, o de sempre. ¡Hala! Celta!